O presidente da Xunta destacou a boa acollida que tivo a campaña Acción de Verán da Xunta durante a súa visita ao campamento xuvenil de Gandarío. Alberto Núñez Feijóo lembrou que os mozos galegos contarán nesta legislatura cunha lei para regular os seus dereitos e garantir o seu acceso aos servizos públicos en Galicia. Bueno, estamos nun campamento de verán, un campamento aquí en Gandaría, unha provincia de Coruña, onde 180 xóvenes conviven, aprenden, se coñecen, 180 xóvenes que é unha mostra dos 9.000 xóvenes que neste momento en Galicia de forma simultánea están en distintas actividades financiadas pola Xunta de Galicia. Estamos pois moi satisfeitos con estas iniciativas que supoñen convivencia, aprendizaxe, supoñen coñecer a naturaleza, amar a terra, amar o seu país. Supoñen tamén un intercambio coa xente de distintas comunidades autónomas, por tanto unha cordialidade, unha acollida de todos os xóvenes das distintas comunidades, unha cordialidade lingüística tamén, supoñen, por que non decirlo tamén, moito emprego. Hai 1.200 persoas que están traballando neste momento nos distintos campamentos na xuventude de Galicia e, polo tanto, creo que é unha acción da Consellería de Traballo e Benestar que é unha aposta clara pola xuventude, unha aposta clara polos valores de esforzo, de cordialidade, de aventura, de coñecemento ao patrimonio cultural, do coñecemento da natureza, en definitiva, unha boa iniciativa que queremos saudar dende Galicia. A campaña Acción de Verán, que a Dirección Xeral de Xuventude e Voluntariado puxo en marcha dende xuño ata o 31 de agosto de 2010, transcorreu sen incidencias resaltables entre os participantes, malia a complexidade e dinamismo do programa de actividades da campaña de verán e os miles de mozos que nela participaron. Foron 9.000 os mozos e mozas de Galicia, doutras comunidades autónomas e incluso do estranxeiro os que participaron nesta edición dos campamentos, campos de traballo e outras accións, iniciativas que xeraron máis de 1.100 postos de traballo. O investimento supuxo un total de 3,5 millóns de euros para desenvolver unha variada oferta en 26 instalacións xuvenís. Así mesmo, un total de 18 concellos e 17 asociacións colaboraron con xuventude nesta iniciativa a través da oferta concertada, na que a Xunta ofrece as súas instalacións e as entidades organizan o seu propio programa de traballo. Galicia é un lugar de acollida. Non solamente acollemos peregrinos, non solamente estamos acollendo a máis de 4 millóns de viaxeiros nestes primeiros 6 meses, tamén queremos acoller a moitos xóvenes que veñen das distintas localidades de España e tamén, por suposto, a xóvenes de Galicia nun volumen total de 9.000 neste momento. A Acción de Verán incluiu actividades das que se beneficiaron mozos e mozas de 9 a 35 anos. En concreto, a iniciativa contou ca organización de campamentos dirixidos a participantes de entre 9 e 17 anos, ademais de outras actividades como a campos de traballo ou estadías de multiaventura e deporte, pros que xa cumpriron os 18 e ata os 35 anos. Tanto en campamentos como en actividades, a mocidade galega practicou vela e participou en xogos tradicionais, en actividades de expresión corporal, surf, escalada, equitación ou kayak, ademais de realizar travesías en embarcacións tradicionais. E quixera, para rematar, volver a comprometer o programa que nos levou ao goberno, o programa de apoio á xuventude. A xuventude aposta, unha das apostas estratégicas do goberno galego. Xuventude significa futuro, ese futuro pasa pola educación, pasa pola cultura, pasa pola natureza, por esparcimento e pola cordialidade dos xóvenes entre sí. Vamos a comprometer dentro do plan social un apartado moi específico para a xuventude. Neste momento a Consellería de Traballo ten moi adiantado ese plan, un plan que froito o diálogo, no que participaron máis de 20.000 xóvenes, estiveron plasmando as súas opinións sobre o plan da xuventude de Galicia, 20.000 xóvenes e 300 organizacións xuvenís. Espero poder presentar ese plan e tamén comprometer, xunto coa Consellería de Traballo e Benestar, unha lei para regular os dereitos dos xóvenes en Galicia, unha lei para asegurar e garantir o acceso dos xóvenes aos servizos públicos en Galicia, unha lei que terá
nesta legislatura a súa aprobación por parte do Parlamento Galego, unha lei en definitiva para que ao final desta legislatura haxa uns dereitos, unhas garantías e un apoio específico á xuventude, que é un dos retos de Galicia. O rexuvencemento de Galicia e apostar pola xuventude, unha xuventude formada, unha xuventude dialogante, unha xuventude cordial, é unha das apostas do Goberno da Xunta de Galicia.